A sala de exposicións do Pazo de San Marcos quedouse pequena para acoller as persoas que asistiron á presentación do libro Dino Pacio Lindín, o guía dunha vanguarda cultural, que tivo lugar esta semana coincidindo co aniversario do seu nacemento na localidade pastoricense de Ximil, hai 87 anos. E que familiares, exalumnos e veciños quixeron sumarse á merecida homenaxe que con esta publicación, editada en colaboración coa Vicepresidencia da Deputación, se rende a este párroco, mestre, sociólogo adiantado ao seu tempo e comprometido ca vanguarda cultural dos anos 60, o que tamén se coñece como Dino de Ximil. A vicepresidenta provincial Tareixa Ferreiro e o alcalde da Pastoriza Primitivo Iglesias participaron no acto de presentación xunto ao coordenador do libro, o catedrático vilalbés Manuel Rivas, antigo alumno de Pacio Lindín. Precisamente, a publicación recolle artigos de antigos pupilos e amigos, nos que se reflicte a fonda pegada que deixou no seu alumnado do Seminario de Mondoñedo e o aprezo que senten por el. Ademais, repasa a súa traxectoria en Estados Unidos, onde exerceu como profesor universitario e puxo en marcha unha iniciativa para mellorar as condicións de vida dos emigrantes hispanos en Manhattan.